Este é un Xperia Arc, que é outro dos modelos que nos presentan. É un terminal moi delgado, moi lixeiro, cunha pantalla moi grande. Ten aquí a entrada de USB, as teclas de volumen, unha tecla de acceso directo á cámara de fotos. Ven con Android 2.3. É un terminal de alta definición e de feito cuando vayas a hacer la foto, haces una foto, ¿vale? Lo dices. reproductor de música. No se ve. Pero bueno. Sí, sí se ve, sí se ve.